Xo dicíamos, este caso deixa moitas incógnitas aínda sen resolver, das que nos vai falar Raquel Atanes. Contanos, Raquel. Pois efectivamente, Juan, o crime de Asunta a mans de seus pais conmocionou todo o Estado, como é lóxico, e aínda hoxe desacouga bastante pola súa crueldade. Cando se cumpren 12 anos do asasinato, queremos repasar polo miúdo algunhas das incógnitas que aínda seguen abertas, que non son poucas. A primeira delas, por suposto, apuntabádelo hace un anaquiño, o móvil do crime. Digamos que nunca se chegou a esclarecer cal foi o motivo do asasinato da pequena, como e por que se puxeron de acordo Basterra e Rosario para matar a súa propia filla adolescente. Por suposto, tamén ese episodio do misterioso asaltante. Seguro que lembran vostedes que Rosario Porto alegou que un descoñecido entrara na súa vivenda e intentara estrangular a Asunta unha noite, pero realmente nunca denunciou de forma oficial. Preguntámonos, existiu realmente ese episodio ou non foi así? Tamén, por suposto, os famosos xogos de Alfonso. A que se refería Rosario cando nos calabozos dixo iso de "Tille os teus xoguiños, deuche tempo a desfacerte diso"? Bueno, seguimos sen resposta a día de hoxe. Sería a morte da propia Rosario en novembro de 2020 a que pecharía totalmente para sempre a posibilidade de volver escoitala, de revisar o caso ou mesmo de abrir novas vías de investigación. E temos pola outra banda o outro condenado, Alfonso Basterra, que a día de hoxe segue mantendo a súa inocencia dende o cárcere de Topas, en Salamanca. E mesmo chegou a publicar, como recordaredes, a comezos deste ano, un libro que lle dedicou a propia Asunta, pois non exento de controversia, como é lóxico. Chegará a confesar algún día Alfonso ou seguirá mantendo que ele é inocente? Como vedes, despois de 12 anos, o caso segue arrodeado de moitas incógnitas. Aquí só podemos enumerar unhas cantas, e o que non sabemos, Juan, é se conseguiremos saber algún día que foi o que realmente pasou. Moitas grazas, Raquel. Temos comunicación xa con José Luis Gutiérrez Aranguren. Falamos do abogado defensor de Rosario Porto. Moi boa tarde, José Luis. Hola, moi boa tarde. Ti sempre defendiches a inocencia da tua cliente de Rosario Porto e imagino que sigue sendo así, non cambiaxe de opinión. En modo algún, sigo exactamente pensando o mesmo. Non só porque non había probas, sino porque hai probas de descargo que rexeitan calquera posibilidade de que ela pudiera fazer ese efecto. Eu dicía antes, que tal, José Luis, moi boa tarde, de que, claro, un caso tan mediático, donde 12 anos despois, na opinión pública sigue habendo opinións variadas, non? Opinións como a túa, que a túa non é unha opinión calquera, que é do abogado que ten as probas, e opinións en contra de todo tipo. Supoño que a ti tamén che chegarán. Eres xa moi coñecido e a xente che vai dicindo pola rúa, de alguma maneira, non? Bueno, afortunadamente xa pouco, pero vamos, todavía queda algún, sí. Quero dicir que a ti tamén te marcou a nivel profesional e entendo que a nivel personal ese caso, non? Absolutamente, sí. Sí, non? José Luis, como influiu o feito de que este caso fose tan mediatizado no que foi no teu traballo, no traballo da defensa de Rosario Porto? Non sei se favoreceu ou todo o contrario, como viviches ti? Non, todo o contrario, sempre o dixen. Vamos a ver, os procesos judiciais son segredos, excepto para as partes. E no caso de Asunta, incluso para as partes, é dicir, para a abogada Belén Ospido, para min foi secreto durante moitos meses. Sin embargo, trascendía diariamente toda a información. De quen? Pois non teño probas, pero só podéis salir do xulgado, da Fiscalía ou da Guardia Civil, que eran os únicos que tiñan acceso á causa. Non teño, xa digo, dato algún que me permita inclinar a balanza hacia un ou outro, pero desde logo eso saía do diario. E máis, poño un exemplo sempre, estando en sala, en fase de instrucción, Belén Ospido máis eu, todavía o fiscal non había pedido unha segunda visita á casa de Teo. Belén Ospido, 2 horas antes de que se pedira, me estaba amosando no teléfono móvil ás 2 da tarde. Unha comisión judicial desplazarase a casa de Teo para facer unha nova revisión. Pero de cara... Boas tardes, José Luis. Boas tardes. De cara ao que é o exercicio profesional, eu, que en aquel momento estaba traballando en outro programa, lembro que me pareceu espectacular e que comentábamos que era a primeira vez que se producía a defensa dunha acusada nun procedimento a través dos medios de comunicación. Eu creo que a exposición primeira puido ser negativa, pero o traballo que fixeche de sair todos os días a defender o que estaba acontecendo
facendo e o que estabas vendo o que contribuiu é a sementar dúbidas dentro do procedimento e iso, dende o meu punto de vista, nunca máis volveu a acontecer en España. Pensamos que fai 12 anos este iba a ser o principio de unha americanización, por decirlo de algún xeito, dos procedimentos de xurado e se quedou aí. Que foi o que te levou a salir todos os días ou casi todos os días defendendo a Rosario nos medios? Vou a facer unha cita dun auto da Audiencia Provincial da sección sexta que decía que o abogado defensor ten a obriga, non só a posibilidade, a obriga de defender a seu cliente donde sea atacado. En este caso concreto estaba sendo atacado na rúa, eu estaba tendo noticias que conforme os días pasaban se desmentían. Entón, eu aproveitaba para decir o que eu sabía xa de primeira man para evitar que despois modificaran ou adotaran algunha cousa, digamos, que fora diferente àquela que habíamos tido noticia no momento anterior. Claro, é dicir, se estaban contando cousas que desmentían absolutamente toda a línea de investigación, pero, bueno, non se deu trascendencia elas, eu vi unha obriga de facelo porque digo, a Audiencia Provincial nunha querella que me puxou a Guardia Civil por revelación de secretos e por inxurias que dixeron que o abogado tiña a obriga de defender a seu cliente donde fora atacado. Isto que dices, José Luis, claro, quere dicir que unha persoa que está acusada de algo, crime neste caso, si se lle están dicindo mentiras nos medios de comunicación, bulos e tal, a única defensa que ten é o seu abogado ou abogada, o sistema, a xusticia, aí non vai defender de nada. ¿No? En absoluto. É máis, debería velarse porque se cumpla o segredo que se declara por un determinado procedimento. Si é unha situación especial... É unha situación que te deixa un pouco vulnerable aos acusados, non? Sí, porque pensemos que no caso de Asunta había un xurado e o xurado ve a tele, escoita as noticias, lee os xornais. Non debería. Bueno, pero hasta que se designa o xurado... Eu como xurado entendo que non debería ver a tele ou escoitar as noticias. Pero que ti vas ao xurado, vas ao xuicio unha vez que xa finalizou esta fase de investigación. Entonces, todo isto, si él non o facía... Sí, na vista oral xa tuve a oportunidade. Recordamos, como saben, que, e estámoslo comentando, que foi un caso, e indo moi mediático, falamos hoxe disto porque cúmprense 12 anos do crime de Asunta, e o caso agora mesmo, falouse en moito tempo das herdanzas, falabas desa visita á casa de Teo, non sei en que proceso está, en que punto está a herdanza de Rosario Porto. Bueno, a herdanza xa trascendeu hai moito tempo, hai unha heredeira e unha amiga da familia da propia Rosario, bueno, heredou as propiedades e hai unha, a casa de Teo, que está todavía pendiente de resolución judicial porque hai un ocupa desde hai moito tempo, hubo un xuicio, hubo unha sentencia favorable a herdeira, hubo unha apelación favorable a herdeira e agora estamos en trámite de execución e ao día 25 hai unha comparecencia no xulgado de Santiago para requerir personalmente a este individuo para que abandone a casa. Quería facer unha última pregunta, José Luis, que sempre é un placer falar contigo, e todos somos conscientes de que fai pouco se emitiu unha serie. Non che vou a preguntar sobre a serie, só che vou a preguntar, consideras que reflectiu a realidade nun 50%, en menos, non a reflectiu en absoluto? Cal é a túa opinión? A miña opinión, xa o dixen, é artísticamente impecable desde o punto de vista da realidade, xa o din, ademais, que, digamos, con parte, digamos, inventada, non? Non estou de acordo moitas cousas. Xa digo, a realización, a actuación, os actores e todos os intervintes, para mí fixeron moi ben, pero o fondo do asunto, digamos, que se ve que non vende tanto, pero non foi a realidade, non? Entendido. Pois, José Luis, grazas de novo por atender a nosa chamada. Graciñas. Boa tarde. Moi boa tarde. Boa tarde, José Luis. Tamén preguntado, Luís, porque a veces a xente ve series, como neste caso, que están basadas en casos reais, que chaman true crime, e pensan que todo o que sae é verdade. Non ten por que ser verdade todo o que sae nunha serie. Non ten por que ser verdade. Non hai obrigación. Non hai por que facelo, eso sí, que si se emite algo que se identifica con algunha persoa e esa persoa sae mal parada, poderá cambiar os nomes, normalmente. Sí, bueno, pero aquí xa non se trata só de cambiar os nomes, sino se trata de diferenciar, porque, lóxicamente, non podemos facer que unha persoa